Neste milenio, o mar seguirá a chegar á Eurorrexión grandes tesouros científicos. Así o confirma, por exemplo, a próxima entrada en acción da Cidade do Mar, que liberará, dende Vigo, varios centros especializados en ciencias mariñas. Esta nova cidade nace, ademais, coa misión de desenvolver patentes e implicar as empresas nunha maior actividade de investigación e desenvolvemento. Pero, ademais, a Eurorrexión quere levar este mesmo pulo a outros eidos, como a biotecnoloxía, a industria do plástico ou a automoción. E propúxose acadar o desenvolvemento vinculado a 6 universidades da zona dentro dunha rede de cooperación que forma o Centro de Estudos Eurorrexionais. Esta rede universitaria será un instrumento fundamental para xerar riqueza e emprego e, en definitiva, para gañar capacidade competitiva no mercado. No mundo actual, a investigación é o elemento clave que diferencia os países desenvolvidos dos que non o son. Fronte á desafiante competencia de nacións como a India ou China, só o coñecemento garante neste tempo a supervivencia de boa parte das economías occidentais. Invertir en educación é moito máis rentável que invertir en infraestructuras. É dicir, todo aquilo que se inviste en formación da xente vai dar un resultado positivo de cara a moi poucos anos e, por lo tanto, ten un efecto multiplicador importante. Sen novas ideas non hai futuro nin progreso. Portugal e España téñeno claro. Por iso se inviste máis en investigación nos últimos tempos. Uns investimentos que, en boa medida, alimentan a actividade universitaria como células de primeira orde para xerar innovación a partir dunha política de desenvolvemento ben planificada. Eu creo que hai que apostar por os grandes elementos que son a innovación, a educación, a investigación e o desenvolvemento tecnolóxico. Xunto cos proxectos infraestructurales, parques industriales e equipamentos de infraestructuras básicos, o futuro está na más de ganar o gap tecnolóxico, o desafío tecnolóxico e a innovación. Unha das grandes apostas da Eurorrexión é crear empresas de base tecnolóxica, aproveitando o traballo realizado durante anos polos grupos de investigación das 6 universidades que actúan nesta zona estratégica. Dende os campus de A Coruña, Vigo e Santiago de Compostela, ata os de Porto, Miño e Trasosmontes e Alto Douro, unha rede que forma o Centro de Estudios Eurorrexionais e que será o instrumento para lanzar proxectos empresariais con verdadeiro impacto económico. Esta rede universitaria incentiva a colaboración entre os investigadores de Galicia e o norte de Portugal. Para facer realidade esta colaboración, o Centro de Estudos Eurorrexionais quere acurtar con tecnoloxía a distancia física entre as 6 universidades. Estamos a falar, portanto, da possibilidade de termos a banda larga entre as várias instituições, que ainda hoje, infelizmente, não existe, não é? Existe entre Santiago e a Universidade, entre a Universidade de Santiago e a Universidade do Minho, mas não existe entre as outras universidades. Portanto, esta é uma perspectiva de uma comunicação fácil, ágil, que permita rapidamente uma comunicação com qualidade. Outra área em que a utilização das novas tecnologias, comunicação e informação, é valiosíssima e está a ter um emprego generalizado é na questão das bibliotecas virtuais. Quando eu comecei a estudar na Universidade de Porto e a fazer o meu doutoramento, na altura era assistente na Faculdade de Medicina, e aí nós sentíamos que vivíamos realmente numa periferia muito longe de tudo. E quando queríamos um artigo científico, tínhamos que escrever, mandar o postal pelo correio para o autor que tinha publicado o artigo e esperar ter sorte em que ele estivesse na disposição de nos responder e de nos mandar uma cópia do artigo. E tudo isso levaria, enfim, umas 2-3 semanas. Outra maneira de fomentar as relacións entre universidades dentro da Eurorrexión sería a creación dun sistema de bolsas. Un sistema que emulase o programa europeo Sócrates Erasmus, onde se facilita a mobilidade de estudantes e a cooperación no ámbito dos ensinos superiores a través de axudas financeiras. Sería muy importante que desde los poderes públicos se articularan becas, un número razonable de becas, por ejemplo, pensemos en 500, para que chicos y chicas de los dos ámbitos de la Eurorregión, Portugal, Galicia, pudieran intercambiarse y venirse a universidades cruzadas.
Non obstante, existen factores positivos que favorecen a colaboración entre as universidades galegas e portuguesas. As especiais condicións da zona fan do estudo da natureza, por exemplo, unha das áreas de máximo interese. Leváronse a cabo moitísimos traballos no marco universitario sobre o ambiente, o contorno natural e especialmente sobre o mar. Temos bons e temos realizações boas nas mesmas matérias. A biotecnologia, a bioquímica, as biociências de uma maneira geral são tão importantes na Universidade de Santiago de Compostela como na Universidade do Minho, na Universidade de Porto e na Universidade de Aveiro. Neste edificio, o Pazo de Fonseca, naceu fai máis de 5 séculos a Universidade de Santiago de Compostela. Foi a primeira sede universitaria da Eurorrexión. Esa é a historia. A realidade presente son 1.600 persoas investigando, encuadradas en 72 departamentos e 18 institutos de investigación. Cada campus da Eurorrexión destaca pola excelencia en algunha disciplina. Porto en biotecnoloxía, Miño en enxeñerías, Trasosmontes e Alto Douro en agrícolas, A Coruña en arquitectura, Vigo en telecomunicacións e Santiago de Compostela en dereito e en medicina. Dende o Centro de Estudos Eurorrexionais, potenciase a creación dun gran campus transfronteirizo con mobilidade entre profesores e estudantes en forma de intercambios e bolsas para fomentar a investigación conxunta. Un exemplo desta mobilidade é o caso do informático Luís Gonçalves, que se licenciou na Universidade de Porto e decidiu doutorarse en Sistemas de Información Xeográfica na Universidade de Coruña. E quedou no campus de Lugo. Agora investiga no Departamento de Enxeñería Agroforestal da Universidade de Santiago. Parece-me que na Galiza existem mais apoios públicos para a investigação, ou seja, não digo que em Portugal não existam, mas são muito poucos, são muito escassos. E penso que nessa perspectiva, ou seja, há um apoio, ainda que deveria ser maior esse apoio. Relativamente ao meu país, parece-me que há um maior apoio, tanto na Junta da Galiza, mesmo com o envolvimento das empresas, e entre a universidade e a empresa, penso que aqui há um envolvimento maior. Luís participa nun proxecto piloto que proba tecnoloxía para a toma de datos xeográficos. A importancia do seu traballo no laboratorio do territorio é aínda máis evidente despois dos últimos lumes forestais en Galicia e Portugal. En todo o territorio da Eurorrexión, a comunidade científica reclama o intercambio de investigadores e a creación de redes de coñecemento como mellor sistema para acadar a excelencia. Queremos que venga a trabajar gente aquí para poder seguir un poco con el nivel que habíamos alcanzado estos últimos años y el ritmo que teníamos de producción y pues un poco ir orientando nuestra investigación a algo más práctico. Hasta ahora era más teórico, más de modelos, pues poder orientarlo, saltarnos ese paso intermedio que comentaba antes y poder aplicarlo directamente a investigaciones de campo, a trabajos de campo, a la industria o a lo que sea. Agora, o maior desafío para a Eurorrexión é tender pontes eficaces entre os proxectos universitarios e as necesidades empresariais. Igual que as demais, a Universidade do Miño traballa dende hai máis de 30 anos por intensificar esa relación, pero aínda queda moito traballo por facer. Basta dizer que, devido a estar sediada aqui a Universidade do Minho e com o papel que ela tem na ligação à indústria e às empresas da região, nós calculamos que a Universidade do Minho gera qualquer coisa como entre 120 e 150 milhões de euros de movimentação de capital nesta região. Por outro lado, nós gostaríamos muito, de acordo com o que atualmente se passa noutras partes do mundo, de ter um envolvimento cada vez maior das próprias empresas na investigação científica. Como sabem, nos países mais ricos, uma parte considerável do investimento na investigação é feito pelas empresas, pelos privados, e só cerca de 2/3 ou metade é que é feito pelo Estado. Em Portugal, nós temos uma tradição muito diferente. As empresas tradicionalmente não se interessam, aliás, são de pequena dimensão, não se interessam muito pela investigação, não investem muito em investigação. A meirande parte dos empresarios quere atopar, a través da investigación, resposta a preguntas concretas para solucionar problemas específicos da Eurorrexión.
E isto é um desafio que o sistema universitário precisa de equacionar. A quem é que vai servir? A quem é que vai servir? É ao sistema determinado pelos grandes grupos empresariais internacionalizados, uma Sonai, uma Zara, etc., ou a sua vocação é ajudar o tecido de pequenas e médias empresas a conseguir uma evolução positiva. Unha das medidas que se tomaron para chegar a universidade ao mundo empresarial foi a creación de cátedras de empresa. Compañías como a Coren, Ence, Comunitel ou Telefónica teñen na actualidade equipos universitarios dedicados ao estudo dos seus produtos e servizos. Deste modo, as empresas comprométense con desenvolvemento do tecido empresarial da zona. CaixaNova e Inditex, en colaboración coa Asociación Galega da Empresa Familiar, promoveron unha iniciativa moi interesante. Es decir, que tanto en La Coruña como en Santiago, como en Vigo, hay en cada una de ellas una cátedra de empresa familiar en la que la CaixaNova juega un papel importantísimo. Incentivar a investigación permite que se dinamicen e se fagan máis competitivos os sectores económicos máis tradicionais, pero, ao mesmo tempo, posibilita a creación de novos sectores. Ata o momento, sempre consideramos que Galicia e o norte de Portugal eran territorios especializados en recursos naturais, en agricultura, en minería, en pesca, en foresta, pero eso non ten por que ser sempre así. Agora, o mundo actual exixe que os produtos teñan por norma a telecomunicación, a tecnoloxía, a creatividade. E en esos campos, en esos ámbitos, nos temos exemplos e experiencias exitosas. Para coordinar esta aposta pola investigación e a Sociedade do Coñecemento en Eurorrexión, creouse no ano 2002 o CER, o Centro de Estudos Eurorrexionais. O seu obxectivo é facilitar a comunicación entre as universidades do norte de Portugal e as galegas, empezando por dar visibilidade ás conclusións da investigación a través das súas publicacións. Os esforzos do CER céntranse agora en programas como o fomento dun campus transfronteirizo, a concesión de bolsas de intercambio, a potenciación da investigación conxunta, a creación dun máster en cooperación e o impulso de redes interuniversitarias temáticas, como, por exemplo, o turismo ou a automoción. Un exemplo de como a investigación pode aplicarse a un sector tan tradicional como a agricultura é agrobyte.com, o Centro de Recursos Telemáticos do sector agrario. Trátase dun portal web onde o profesional do campo pode atopar todo tipo de información relacionada co seu sector. O proxecto, desenvolvido pola Escola Politécnica Superior de Lugo, permitiu que os profesionais do sector agrario vexan novas posibilidades de negocio ao mesmo tempo que lles axuda a modernizar os seus sistemas productivos. Y nosotros le hablamos, bueno, ¿por qué tienes que vender aquí al lado? Si tú, fíjate esta información que tenemos de una lonja de Bruselas o de París o de Europa. Lo que tú vendes aquí, la diferencia de precio que tiene. Te compensa quizás ponerte de acuerdo con tus vecinos y vender fuera, ¿no? Incluso ir a mercados de futuros. Claro, era un gran revulsivo, aquello les costaba trabajo, ¿no? Pero es que la divulgación, estamos hablando de 10 años, y en el sector agrario es como el agua de la lluvia, que para que sea buena no tiene que llover de golpe, poco a poco, para que vaya calando, vaya penetrando en el medio. O método para a formación a distancia dos agricultores non é outro que o que no seu momento utilizaron os astronautas da Estación Espacial Mir, aínda que claramente simplificado. Ademais da formación, conseguiuse poñer en contacto agricultores de distintos países, chegándose á conclusión de que se enfrontan as mesmas dificultades. Só hai diferentes culturas con problemas similares. E deste xeito, consolidáronse colaboracións entre agricultores de Galicia, Portugal, Italia e Francia. Os grandes beneficiarios desta iniciativa foron as empresas e as cooperativas agrarias. A adega Martín Kodak, situada en Cambados, na provincia de Pontevedra, é un exemplo de empresa innovadora que aproveita as posibilidades de agrobyte.com.
A motivación deste sistema foi por unha bella aspiración do Departamento Técnico de Viticultura do que de Martín Codax, donde sempre a viticultura foi deixada un pouquiño de lado, deixada a man dos viticultores, cas súas técnicas de produción tradicionais, e pensamos que é onde máis queda por facer neste mundo do viño. Recentemente, esta adega acaba de presentar un proxecto a convocatoria Interreg co Ministerio de Agricultura de Portugal. O seu obxectivo é empregar tecnoloxía punta e os mellores profesionais de calquera parte do mundo para poder optimizar a súa produción. Aquí na Universidade do Miño, en Guimaraes, coa súa Escola de Enxeñería, coa súa Escola de Ciencias, estáse investigando en polímeros e probablemente nesa aposta polo I+D este o futuro de moitas empresas desta zona da Eurorrexión. A Universidade do Miño e un amplo número de empresas portuguesas lideran unha das iniciativas máis ambiciosas en canto a implementación de coñecemento para a creación de novos produtos. Trátase do Polo de Invención de Enxeñería de Polímeros, PIEP, que nace na Eurorrexión cunha clara vocación internacional. Uma estrutura profissionalizada de trabalho de investigação aplicado, ligado a empresas, desenvolvendo sobretudo trabalho para empresas portuguesas, mas também para empresas espanholas, ou para empresas da Europa ou mesmo dos Estados Unidos. Trabalho diverso ligado muito à indústria automóvel, muito ligado à embalagem também, mas também à produção de matérias-primas. Ademais deste polo de enxeñería de polímeros, esta universidade portuguesa conseguiu reforzar as conexións coa industria. Máis de 150 empresas portuguesas asociáronse a instancias tecnolóxicas como o Centro de Computación Gráfica, o Centro de Valorización dos Residuos, o Tecmiño e, por riba de todo, o Centro de Investigación de Transporte de Estradas, CITRA. Con estas alianzas, búscase un desenvolvemento transversal das novas tecnoloxías que achegue vantaxes a todos os sectores, en especial aos máis tradicionais. Eu posso aplicar, por exemplo, no desenvolvimento de software em uma indústria têxtil, ou uma indústria de calçado, ou uma indústria de plásticos, ou até uma indústria a indústria automóvel em geral, etc. Também posso aplicar em nanotecnologias aos têxteis, e nós temos projetos de investigação em nanomateriais têxteis, e, portanto, as novas tecnologias, por si, são uma vantagem adicional muito grande para os setores tradicionais, porque, ao serem introduzidas nos setores tradicionais, dão-lhes um impulso muitíssimo forte de modernização. A pesar da gran necesidade da zona de fondos para I+D, a Eurorrexión conta cun sector privado punteiro en investigación e innovación. É o caso da farmacéutica Celtia en O Porriño e Vial, unha das máis activas de Portugal. O Grupo Vial, que ten presencia no mercado galego e conta cun centro científico en Bilbao, dedica a cuarta parte da súa facturación a proxectos científicos. E busca alianzas con institucións galegas como a Universidade de Santiago para poñer en marcha algunhas outras iniciativas innovadoras. Temos alguns projetos de investigação a nível mundial. O produto, por exemplo, um dos produtos que temos no sistema nervoso central para a epilepsia é um produto que estão a ser realizados ensaios clínicos em 26 países, incluindo Portugal e Espanha. Trata-se de um grande projeto de investigação com origem, digamos, nacional, mas que terá um impacto naturalmente importante, quer na empresa, quer no setor em Portugal. E temos outros projetos de investigação, alguns, digamos, com origem nos nossos investigadores em Portugal, outros com origem no centro de investigação que temos igualmente em Espanha. Con 80 anos no mercado, Vial fixo o tránsito entre a vella e a nova economía ata situarse entre as 10 maiores empresas do sector farmacéutico portugués e implantarse dende 1998 no veciño territorio español.
A fábrica de Vial en Bilbao está especializada en produtos de orixe biolóxica e vacinas antialérxicas. Ademais, os seus principais proxectos arredor do sistema nervioso central e cardiovascular contan coa acción coordinada de universidades lusas e galegas. Mas esta cimeira, para além do encontro político, foi também encontro de amizade. Os mandatarios de Portugal e España tomaron unha decisión histórica no 21º Cumio Ibérico, celebrado en Évora, coa creación do Instituto Ibérico de Investigación. El afecto que el gobierno de Portugal A partir dese encontro, puxose en marcha unha decisiva axenda política con acordos concretos nas áreas de ciencia, investigación e innovación. Sócrates e Zapatero selaron unha nova era de cooperación entre ambos os dous países, dirixida á futura construción dunha economía do coñecemento. O que fica desta cimeira a simbolizar a vontade de apostar neste domínio da fronteira tecnológica é a criação do primeiro centro luso-espanhol, um centro de investigação e de desenvolvimento, um centro tecnológico, que nós queremos que funcione com a ambição de desenvolver investigação nos domínios mais específicos, mais ambiciosos da moderna cultura científica internacional. Polo menos 200 investigadores españois, portugueses e doutras nacionalidades van traballar neste proxecto de crecemento común. un centro internacional de investigación, desarrollo e innovación. Un centro hispano-luso que tiene vocación internacional y de excelencia, que se va a situar en Braga, que va a ser dirigido por un español, por José Rivas, catedrático de electromagnetismo de la Universidad de Santiago, que va a ser un centro de colaboración pública y privada, destinado fundamentalmente a la investigación en materia de tecnologías de la información y de la comunicación y de la nanotecnología. Búscase os mellores, ten que ser un centro de excelencia a nivel internacional e cando se fala desto ten que competir e ten que superar as fronteiras hispano-portuguesas e ten que ser un centro en ese sentido, porque ten que autofinanciar en moitos dos seus aspectos e ten que meter empresas innovadoras dentro, ten que ser un xenerador, ten que ser un barco que tire un pouco da economía dos dous países. No cumio hispano-portugués de Évora, Sócrates falou dun novo ciclo de cooperación e o presidente Zapatero resumiu o espírito do encontro en dúas ideas fundamentais: unión e futuro. No cumio de Évora, eu creo que foi probablemente un dos acordos máis trascendentes nos últimos anos. É a decisión, por primeira vez, España vai a compartir un espacio de innovación e de investigación e desenvolvemento tecnolóxico con outro país. Vai a ser o primeiro gran centro de investigación internacional compartido por dous países e que vai a estar no epicentro e vai a definir justamente a vocación de futuro da Eurorrexión. A actividade económica da Eurorrexión céntrase principalmente nos sectores pesqueiro, téxtil, automoción, enerxético e servizos. Nos últimos anos, a economía do mundo occidental está sendo ameazada pola pantasma da deslocalización. Trátase do traslado de empresas a países nos que a produción é menos custosa. A única forma de evitar ese problema é sermos realmente competitivos, agardando unha maior eficacia nos procesos produtivos. E esa competitividade lógrase investindo e apostando polas novas tecnoloxías. Precisamente, a industria do automóvil destina o 50% da súa produción da medicina e na xestión dos centros sanitarios. Tenemos aplicaciones de clasificación de pacientes en urgencias. Cuando el paciente llega se evalúa su estado clínico y se le otorga una prioridad asistencial en función de ese estado clínico, y también tenemos una aplicación de gestión completa
de toda el área de urgencias, donde todos los profesionales que trabajan en el área de urgencias desarrollan su labor a través de esa aplicación y se elimina el uso del papel, que tan acostumbrados estamos a ver caminar los pacientes con un montón de hojitas pues encima de las camillas o portándolas ellos mismos con todas las cosas que hay que hacerles o todos los resultados de todas las pruebas que se le han hecho, pues todo eso se elimina y es el sistema informático el que de alguna manera coordina y distribuye toda la información asistencial del paciente. Esta empresa traballa tamén na avaliación de calidade dos osos e as enfermidades degenerativas asociadas, como a osteoporose. Os parques tecnolóxicos convertéronse en centros de innovación. Por iso, as autoridades locais e nacionais apoian a súa creación. Ademais, estes centros empresariais incentivan o espírito emprendedor. O Parque Tecnolóxico de Galicia, en Ourense, é un exemplo, pero existen moitos outros, como o de Braga ou o de Vilanova de Famalicao. Outra empresa do sector TIC que debe a súa creación ao desenvolvemento das novas tecnoloxías é o Grupo R, o operador galego de comunicacións por fibra óptica. Coa tecnoloxía máis avanzada, R está a construir, rúa a rúa, unha nova e potente infraestrutura de telecomunicacións con capacidade para prestar servizos integrados de telefonía, internet, televisión e datos. O accionariado de R está formado, entre outros, por empresas como Unión Fenosa, CaixaNova e Banco Pastor. Estamos en R con una apuesta complejísima, con una actividad que ha tardado 4 años largos en entrar en rentabilidad y por lo tanto la Caja ha tenido ahí una enorme paciencia porque son inversiones que maduran muy lentamente, pero hoy Galicia está en una posición, las principales ciudades gallegas están cableadas y tienen un servicio de primer orden y la ilusión que tenemos todos los que estamos en R es la de extender eso a las localidades, villas de Galicia de segundo y de tercer nivel con un objetivo claro, que al menos el 80% de la población de Galicia tenga esos servicios modernos de telefonía, de internet, de transmisión de datos. O Grupo R está a permitir que empresas e particulares poidan ter acceso ás novas tecnoloxías. Este feito é particularmente relevante no caso das empresas, sobre todo no segmento das PEMES. La Caja tiene una gran preocupación por introducir las nuevas tecnologías en el mundo de la empresa, sobre todo en el mundo de la mediana y de la pequeña empresa. ¿Y eso cómo lo estamos haciendo? Pues lo estamos haciendo también con un modelo que creemos que es bastante original y que consiste en haber hecho un análisis de cuáles son las demandas de la mediana y de la pequeña empresa, contactar esa lista de demandas con los expertos que pueden darle respuesta, que son las primeras empresas mundiales que están en España, IBM o Microsoft, o las primeras compañías en el mundo y que están instaladas en España, y tenemos un convenio con 12 que hacen asesoramiento gratuito en el Instituto de Desarrollo. A competitividade ven determinada moi especialmente polo emprego das novas tecnoloxías. Cada vez máis institucións e empresas ao longo de toda a Eurorrexión están a decatarse da súa importancia, porque se trata dun fenómeno global do que é moi perigoso quedar illado. A Europa tem que apostar muito em ciência e tecnologia porque tem concorrência de todo lado. Tem concorrência dos Estados Unidos, tem concorrência da China, tem concorrência do Japão, de maneira que a Europa tem que se afirmar, não pode deixar de se afirmar no campo da ciência e da tecnologia. De maneira que o grande empurrão não é detonador, eu acho que é mais sério do que isso, é o instrumento para não ficarmos de fora. Portanto, não ficamos de fora e ao ficarmos de dentro pode efetivamente detonar para uma outra escala. Mas é preciso ter a consciência de que é um imperativo e não un elemento facultativo. La Eurorregión Galicia-Norte de Portugal forma parte de la periferia de Europa. Somos un territorio periférico, no muy desarrollado, y por tanto tenemos que hacer un esfuerzo muy importante para coger el ritmo de otros territorios. ¿Esto qué requiere? Esto requiere una apuesta decidida,
contundente y articulada en inversiones de I+D para coger el tren de la capacidad de los territorios más adelantados en ofrecer productos con las últimas tecnologías. As novas tecnoloxías están a axudar a todos os países e rexións no seu desenvolvemento, pero dunha forma especial a aqueles territorios periféricos que antes quedaban demasiado afastados dos principais centros económicos. Ser periférico hoxe é menos importante que onte, porque temos a posibilidade real, a partir da rede, da sociedade digital, da incorporación plena á sociedade de telecomunicacións avanzada, de poder estar no centro, no corazón do mundo, de poder competir en tempo real. A realidade europea amosa como en porcentaxe Irlanda, Finlandia ou Dinamarca medran máis que a Francia ou Alemanha. Do mesmo modo, a Eurorrexión ten tamén alí unha oportunidade se aposta decididamente polas novas tecnoloxías.